Este xoves non vai de min, vai de vós. Vai por esas familias que teñen un ser querido con mobilidade reducida. Vai por esa persoa con cegueira ou baixa visión. Vai por quen convive coa xordeira, coa perda auditiva ou con dificultades na comunicación. Vai por ese familiar con autismo, con parálise cerebral, con síndrome de Down, con enfermidades neuroxenerativas, con dano cerebral adquirido, con discapacidade intelectual ou con problemas de saúde mental. Vai tamén polas persoas maiores, polas embarazadas, polas nais e pais que levan os carriños de bebé, polos avós e as avoas que camiñan con bastón, muletas ou un andador, e tamén polos repartidores e profesionais que cada día moven mercadorías polas rúas e sofren barreiras urbanas. Vai por quen sofre dor crónica, enfermidades invisibles ou calquera limitación que dificulte moverse con liberdade e seguridade pola nosa cidade. Porque todas esas persoas, e moitas máis, merecen un concello pensado para todos e todas, sen barreiras, sen obstáculos e sen esquecemento. Por elas, nace a plataforma Compostela Accesible Xa, para loitar, visibilizar e mellorar o noso concello, fronte ás dificultades que tantas persoas atopan cada día nas rúas. Por iso, se estás nalgunha destas situacións ou tes algún familiar que a viva de preto, agardámoste. Este xoves 23, ás 11:30, na rúa Entre Pexigos 18. Faremos un pequeno recorrido ata a Praza do Obradoiro para reclamar a accesibilidade xa. Un concello pensado para todos e todas. Están convidados todos os partidos políticos, as asociacións e as veciñanza en xeral, porque a accesibilidade non é unha opción, é un dereito.